Hoxe comezaron xa os traballos no barrio do Fardel e continúan outras obras de mellora de infraestructuras no concello do Carballiño. Remataron as obras de asfaltado do acceso e da zona de aparcamento do pabillón municipal de deportes Paco Chao. Trátase dunha intervención moi necesaria, posto que tanto firme da calzada de acceso como aparcamento estaban moi deteriorados. O alcalde Francisco Fumega informou tamén da licitación da obra de adecuación do acceso á piscina municipal. O entorno do pabellón presentaba un estado deplorable en canto que era o firme do entorno, e o que se levou a cabo foi o asfaltado en quente da totalidade do que é o aparcamento e as estradas que limitan e delimitan o pabellón municipal. Era unha obra necesaria, permite xa ter renovado dende o pabellón ata Veiga todo un quente, até o campo da festa, e prácticamente esa zona, ahora está en licitación o que é o acceso á piscina e o acceso a, e outras obras, pero co acceso á piscina quedaría prácticamente rematada. Nas rúas Eusebio Lorenzo e Blanco Amor, no entorno da Veracruz, están rematadas a renovación da canalización da rede de abastecemento e saneamento e as beirarrúas. Únicamente falta o asfaltado en quente, que está previsto que tome aínda 2 semanas máis de obra. A adxudicación desta obra foi por un importe de 79.327 euros. A empresa que estaba a construir o que é Eusebio Lorenzo e Blanco Amor xa se desplazou onte, comenzaron os traballos na rúa Maside, Beariz, Piñor, Punxín, o que é o barrio do Fardel, comenzaron xa a picar a rúa para meter totalmente renovada o que é a traída de augas e despois posteriormente proceder ao seu asfaltado, mentres que tamén xa comenzan pa semana o que son os traballos nas rúas todas detrás do xulgado ata o campo de Espiñado, Comunidade Autónoma de Madrid, de Rioxa, etcétera, etcétera. As obras da rúa Saleta, que conlevan novo asfaltado, reposición da rede de abastecemento e saneamento, beirarrúas e iluminación LED, remataron a beirarrúa esquerda e se procederá ao asfaltado nas vindeiras semanas. Francisco Fumega explicou que o arquitecto municipal traballa nunha segunda fase para renovar a beirarrúa dereita en función das cesións de terreos dos propietarios afectados. Estas obras, xunto coas que se realizan nas rúas Madanela, Solana e San Benito, suporán unha mellora significativa dos viais deste barrio, cuso estado era moi deficiente. A Solaina, Madanela e a Saleta. A Saleta xa se rematou a beirarrúa pola marxe esquerda, baixando, vaise a proceder tamén nas próximas semanas ao que é o asfaltado e terminaría a primeira fase. Logo, o Sergio o arquitecto municipal, está redactando xa o proxecto po que sería a segunda fase, que consiste, sempre que a totalidade dos veciños cedan as súas propiedades, dicir o que corresponde ao vial, sempre que cedan, xa digo, sería levar a cabo a construción da beirarrúa da marxe direita baixando. E o que é a rúa Madalena, a rúa Solaina e a rúa Solaina e a rúa San Benito, o asfaltado xa da totalidade do conxunto ATE, o que é o grupo escolar, Calvo Sotelo, que tamén presenta un estado moi lamentable. E xa deron comezo as obras no barrio do Fardel, nas rúas Beariz, Boborás, Leiro, Maside, Punxín e San Amaro, pola mesma empresa adxudicataria Construcciones Fechi, que realiza os traballos nas rúas Blanco Amor e Eusebio Lorenzo. A vindeira semana comezarase cos traballos de renovación das rúas Baleares, Rioxa, País Vasco, Navarra, Aragón, Extremadura, Madrid e Cataluña. A empresa que estaba a construir o que é Eusebio Lorenzo e Blanco Amor xa se desplazou onte, comenzaron os traballos na rúa Maside, Beariz, Piñor, Punxín, o que é o barrio do Fardel, comenzaron xa a picar a rúa para meter totalmente renovada o que é a traída de augas e despois posteriormente proceder ao seu asfaltado, mentres que tamén xa comenzan pa semana o que son os traballos nas rúas todas detrás do xulgado ata o campo de Espiñado, Comunidade Autónoma de Madrid, de Rioxa, etcétera, etcétera. E a maiores, co que se remataría o superávit do concello, procederanse a realizar as obras de humanización e modernización en varias rúas de Arcos, así como nos viais entre Modelos Paciños, Pola e Zafra e outras actuacións en Batallás e na Esgueva.
a semana pasada adxudicamos o que é, digamos, a modernización de Arcos, con un montante importante económicamente que vai a permitir, pois, arranxar o que é a Rúa Pico Seco, o que é a Rúa Penagrande, o que é a Rúa Volante e varias rúas internas do propio núcleo de Arcos. Así como, bueno, pois tamén sacamos a licitación o que é o tramo Mudelos Paciños en Quente, o que é o tramo de Pola, a parte que xa se asfaltará en Quente da estrada que vai pa Zafra, e pequenas obras pois no rural, en Batallás, en Arcos, na Esgueva, co cual, bueno, pois remataríamos o que era a utilización dese superávit que ten o Concello do Carballiño.